Moi boa noite a todos os espectadores de 7 Global TV, redes sociais, toda a afición do Club Baloncesto Breogán e Galega que está seguindo este programa. Con nós temos o Ovidio González, que botará unha mão como especialista no noso canle do Breogán. Que tal? Como estás, Ovidio? Hola, moi boas noites. Ben, por aquí pola Mariña, xa sabes, sempre ben. Eso sempre. Fran Castro está con nós un pouco para explicar o que sucede, o que sucederá nas instalacións como vicepresidente da Diputación Galega. Diputación de Lugo. Que tal, Fran? Moi boas. Moitas grazas. Hola, moi boa noite. Grazas a vos polo convite. Si vos parece, eu quería comenzar lembrando a imaxe pública que dimos en distintos medios de comunicación nacionais, máis que locais, que xa coñecemos un pouco todos os galegos a nivel nacional. O primeiro deles é o Marca. Lamentable imagen, la condensación obliga a aplazar el río Brogan La Laguna, Tenerife. La pista del Pato estaba resbaladiza y los árbitros mandaron a los dos equipos a los vestuarios en el segundo cuarto ante el evidente riesgo de lesión. Radio Televisión Canaria. Suspenden el Brogan Tenerife por goteras en el pabellón. Ahí vamos un poco liando condensación y goteras. La humedad provocó bastante condensación en la pista y varios jugadores de ambos equipos sufrieron caídas en el parquet. Gigantes del básquet. El partido de la segunda jornada de la Liga Endesa entre Río Brogan y la Laguna Tenerife ha sido suspendido por la imposibilidad de disputarlo sin que la salud de los jugadores corriera riesgo. Periódico La Razón Nacional. Escándalo en la CB. Suspendido el Río Brogan Tenerife por goteras. La humedad provocó constantes caídas de los jugadores desde el primer cuarto. 21 noticias. Inaudito. Se suspende el Río Brogan La Laguna Tenerife por goteras en el pabellón. Superbásquet Canarias, de José Luis Hernández, el artículo que estuvo en El Pazo el otro día, el surrealismo envuelto en condensación y goteras. Obliga a suspender el río Breogán, la Laguna Tenerife. Y por último, la revista especializada de deportes Relevo, de la mano de Noelia Gómez Mira, baloncesto de nivel, instalaciones, puntos suspensivos, no tanto. Estos son varios dos titulares que creo que algún deles si os coñecerías, Efrén. E gustaríanos, para comenzar, que deras un pouco de sobrero, non? A túa opinión. Bueno, eu creo que hai que diferenciar dúas cousas. O motivo da suspensión do partido foi claramente por a condensación na pista, que era é un problema que non estaba detectado, por o que puden falar con todo o mundo, nadie recordaba que aquilo era pasado, por o tanto, pois un problema que non está detectado ten moi difícil solución. Despois, é unha realidade que hai goteiras no Pazo, de feito, dende hai moitos anos, ten un problema de diseño bastante importante e unha cuberta bastante mala, con a que nós levamos neste ano 5 contratos para tratar de solucionar as goteiras e o que é evidente que non funcionaron. Mañá mesmo vai vir outra empresa a buscar unha solución para esas goteiras, pero a verdade é que está dando moito problema. E eu son o primeiro en lamentar o que sucedeu este sábado. E o que fixemos é poñernos a traballar para buscar unha solución urxente para a condensación, que era o que máis nos preocupaba, porque foi por o que se suspendeu e o que non tiñamos detectado e o que estuvamos facendo esta mañá. Si dices que é a primeira vez que sucede isto, sí, evidentemente sí, pero digo, a imaxe exterior é o que eu preguntaba, Efrén. A imaxe exterior que deu a cidade de Lugo, en concreto o Pazo Universitario, tanto neso como xente que o Ovidio coñece igual que eu, por exemplo, o Ovidio que ten que desplazarse, non? Xente de Vitoria que eu coñezo que veo a Lugo, xente de Madrid que veo a Lugo para ver o partido, a imaxe exterior paupérrima, non? Sí, xa empecé dicindo eso, que evidentemente non foi boa, eso non ten ningunha discusión, pero o que sí, a nos nadie, ni siquiera a Breogán, quero dicir, estuveran adestrando con total normalidade e chovendo, quero dicir que a condensación non é un problema que nin a administración, nin o clube tivéramos detectado e, polo tanto, que nos con o pé moi cambiado porque non sabíamos que ese problema se podía dar. Eu creo, Ovidio, que isto había que empezar falando, se che parece, herdando cousas, non? Un tema de mantemento nas instalacións. Sí, moi boas noites, Efrén, antes. Hola, boas noites. Está claro que hai moitos erros no tratamento da información e se misturan cousas con pingueiras, condensación, cando en realidade o que afectou a pista fundamentalmente foi a condensación. Eu creo que ben explicado hoxe
por parte de Tinosa, que é unha condensación que vai ao teito e baixa en forma de pingueira, pero producida por tal. Bueno, despois coméntoche, porque hoxe cando estuvo non é exactamente estuveron explicando, pero despois entramos, non te quería cortar eso. No, estamos para eso, corta, No, corta. digo porque a conclusión que chegaron hoxe, ti non saquelles os técnicos, que a condensación produciuse na propia pista e non por precipitación non é que houbera pingueiras, porque o que explicaron os que limpaban a pista é que no momento que pasaban as mopas Sí. e as toallas volvía a xurdir a humedade e eso, según explicaron ali pois Tino e os de é que se producía propiamente na pista a condensación. Daí tamén unha das soluciones que se van a aplicar esta semana ben dada por ese diagnóstico. Perdona, vídeo só unha cousiña, pero o público é soberano, é público a maior parte cidadán de Lugo, pero as pingueiras sí chegan a eles nas bancadas, non? Sí. A ver, eu que decía, eu en ningún momento dixen que non houbera pingueiras. O que non hai pingueiras que impidan xogar os partidos, porque xa houve partidos con pingueiras e puderense disputar. Entón, non é que non sea un problema, eu o que quero é separar os dous problemas, o debate, non? Hai unhas pingueiras que afectan a instalación e en parte hai zonas, sobre todo na fila 8, hai prácticamente en toda a fila 8 dun lado hai pingueiras en diferentes sitios, porque estivemos actuando nesas zonas, nos temos localizado o problema, o que nadie nos deu e aínda con a solución. Seguimos traballando neso. Pero eso non foi ao que da suspensión do partido. A suspensión do partido foi por a condensación. Por eso, non é que non nos preocupen as goteras, non é que non den mala imaxe, pero o que afectou o terreno deportivo foi esa condensación que por que chegaron á conclusión hoxe producíase na propia pista e non decantaba do teito, porque como facía calor no teito é sobre todo cando fai frío fora, porque é por a diferencia de temperatura e prodúcese na parte máis fría. O ese é o que me estuveron trasladando hoxe. Sí, eu antes de botar a vista atrás, por entrar no que aconteceu e no que tal, a climatización do Pazo, quero dicir, unha boa climatización, cos extractores funcionando como terían que funcionar, non minimizarían ese impacto de condensación na mesma cancha, porque evidentemente 5.000 persoas, temperatura exterior, moita auga, 5.000 persoas dentro dunha instalación, si non está ben climatizado, evidentemente, isto é unha bomba que foi o que aconteceu, non? Sí, a ver, eso precisamente pues era unha das preguntas que eu tamén lle facía aos técnicos, non? A extracción e a ventilación do Pazo está funcionando ao 100%, o sea, a que hubo sempre. Evidentemente, pois non é suficiente, pero é a que hubo sempre, non tiña ninguna avería, ao revés, os ventiladores na extracción, pois había un que non estaba, cando miramos non estaba, non sei se nunca estivo ou se sacara e non se volvera a poñer, e había un par deles estropeados que reparamos neste verán. Entón, a ventilación e a extracción, toda a que tivo sempre esa instalación, o sábado estaba funcionando ao 100%. O que nos transmitía a empresa, que se deron unhas condiciones moi peculiares que antes non se daban, seguramente ahora se podan producir nalgún momento máis, que era, por exemplo, que no momento do partido a humidade relativa era do 100%, que é unha cousa moi rara, e facía calor, e o que nos transmitiron, que seguramente nunca se dera porque non coincidiran esas condiciones climatolóxicas con día de partido, ou é hasta onde me puderon explicar a min. Evidentemente, isto, pois supoño que non habrá alguén que teña a razón absoluta, pero é a conclusión a que chegaron co análisis da situación nesta mañá. Sí, e por afondar un pouco neste tema da climatización, porque eu pensei que había aí un lixeiro problema de que ou non estaba ao 100% das súas posibilidades do que as máquinas de climatización permiten, ou había algún extractor en concreto que non funcionaba. De todos os xeitos,
por entender un pouco este proceso, entendo que toda esta maquinaria se pon a andar con tempo suficiente anterior á disputa dun partido para axudar precisamente a minimizar estas posibles irregularidades. Sí, sí, sí. Neste caso, puxose en funcionamento 3 horas antes do partido. Pero, e normalmente facíase con menos, nun partido con outras Ujú. condiciones fano con 2 horas antes ou así. E nunca dera ese problema. Quero dicir que o protocolo incluso se aplicou con un pouco máis de margen que outras veces. E a Así nivel, que a aí nivel personal, Efrén, como te sentiches cando viches os primeiros esvaróns no parque, no quencemento e o comezo do partido? Entendo que afectado, non? Como o resto dos lucenses. home, evidentemente preocupado e tratando de saber o que pasaba, porque, claro, ao principio desde arriba eu non estaba no Pazo, pero estaba vendo por a tele. Bueno, pois ao principio habría que detectar. Despois xa empezas a chamar os teléfonos e tal, e xa algúns empezaban a dicir que era a condensación, pero evidentemente preocupado por o que vos decía, porque preocupado e quizás sorprendido porque non era un problema que hubiera pasado nunca. Ujú. Eu creo que para analizar correctamente a situación actual do Pazo hai que botar a vista atrás. Esta instalación construíuse no 92 e en todas estas décadas desde que se construiu non houbo, digamos, que unhas reformas estruturais de ir adaptando, de arreglando. Quer dizer, isto eu entendo que é como un coche, se non lle faz un mantenimiento máis menos constante, pode chegar un momento en que chega a tormenta perfecta como aconteceu esta fin de semana e como mellor leva acontecendo nos últimos tempos con problemas nos teitos e tal. Pode ser debido a que non houbo sostido no tempo un traballo sobre a estrutura do Pazo e sobre a instalación. Bueno, eu creo que todo pode ser millorable, pero un E con problema... isto falo de todas as Sí, administracións, sí, que sí, neste sí. prazo de tempo Desde o pasaron 92, claro. administracións de todo tipo de pelaxe Sí, por sí. aí. Quero dicir que ahora é moi fácil mirar po lado e botar as culpas a quen está, pero isto é unha responsabilidade de quen estuvo desde o principio. A ver, e eu non é igual que asumo, estou asumindo responsabilidades, Ujú. eu creo que a miña é a que máis diñeiro desde que se construí esa instalación está a invertir tanto no Pazo como no anexo. É verdad que non estamos chegando a todo o que é necesario, pero non é que estemos cos brazos cruzados. Somos conscientes de que hai que seguir. Hai moitas cousas que xa temos contratadas e que están algunhas en execución e outras previas a executar, e ahora mismo, que parece que hoxe deron con o problema, o sea, con a solución para o problema da condensación, con que era novo, era o máis grave, digamos. Grave, polo menos entendendo que pode supoñer parar un partido, porque evidentemente que as goteiras tamén ten a súa importancia. Entón, Ujú. unha vez que temos solucionado, parece que hai unha solución apropiada para ese problema, estamos traballando en solucionar as goteras. Xa vos digo, teño aquí unha lista de 5 contratos este ano que non funcionaron e mañá mismo van visitar unha empresa a instalación para ver se o produto que aplican eles se pode aplicar, que creen que sí, pero que preferían facer unha visita presencial e agardar que esa solución tape as goteiras. Despois, o que temos en carteira en canto a cuberta unha vez este o cálculo da estrutura, porque a estrutura non só afecta a poder poñer o videomarcador ou non, afecta tamén a solución que se poida facer da cuberta. Tanto porque si aguanta, que por o que me explicaron os técnicos, se fora unha estrutura de cerchas normais, como moitos pabellós ou naves, están sobredimensionadas e aguantarían que pudéramos poñer unha cuberta por riba da existente, que ten de ventaxa eso, que é máis barato, que dá mellor aillada e non tes problemas de execución en canto a prazos ou en canto a que che chova. Entón, cando teñamos ese cálculo, sabremos cal é a solución definitiva para a estrutura. Pero, primeiro, e temporalmente, hai que tratar de tapar as goteiras. Pero a cuberta o que pide é unha renovación integral e neso tamén estamos traballando. Así que eso Efrén, sí que... Efrén, mira,
o tema do videomarcador non teño ninguna esperanza nel, porque como é a construcción, ninguna. O Gallá Mira, un día me des unha sorpresa e sexa mira, así, pois o Gallá. con toda a precaución. Conseguimos falar con a empresa que comprou a empresa que construiu o Pazo, que é a que ten a patente desa estructura, que xa non se usa, pero bueno, que teñan que facer o estudio, pero que fixeran algún estudio noutros pabellos con esa e que o mellor con as pequenas modificacións que deberá aguantar, pero que tiñan que vir e velo para nalgúns outros pabellóns o que fixeron é cambiar 5 ou 6 barras desas estructuras que é como un mecano e con eso chegou, pero claro, isto tamén con toda a precaución dun tema estructural que hai que facer o estudio e o cálculo serio porque aunque todos queremos milloralo, de nada serviría poñer un cubo central que fixese colapsar a estructura. Pero eles non nos foron moi negativos nese aspecto. O Gallá me des unha alegría deso. Unha pregunta que quería facer ao vídeo, só cortaste un segundo nada máis. Sí. Desde o mes de maio que rematou a Liga CB, quería que comentaras para que a xente saiba as melloras que hubo no Pazo, non? O que tampouco hai unha cosa que non entendo. Os aparcadoiros remataron xusto ca Copa Galicia, cando acabou a Copa Galicia. Sí, bueno, nos tiñamos aí un compromiso que era cumplir todas as exixencias que trasladara a CB a Breogán e a maiores tamén unha reivindicación que había de hai tempo das persoas que necesitan un aparcadoiro adaptado e eran doble compromiso, ademais, porque tamén había unha parte que implicaba o club, que tamén fixo, que era adaptar donde se poñían cascadeiras de roda. Polo tanto, neste verán fixemos eses traballos de millora das plazas de minusválidos para que foran máis accesibles, porque en verdade o que estaban eran marcadas, pero non eran moi accesibles e evidentemente tiñamos queixas des. Despois fixemos a limpeza da pista, terminamos de cambiar as luces e cambiamos o son, que tamén, como dixen, de forma provisional, porque o ideal é colgalo no centro da pista, pero se se vai poñer o cubo, eso debe ir todo integrado. E eso era o que nos comprometéramos antes de comenzar a Liga e son as cousas que fixemos. Agora mesmo están con o pintado interior, cambiando a zona salmón, e para a semana que ven empezarán ca limpeza e impermeabilización das fachadas exteriores, que é un contrato que leva en licitación dende maio, pero son 108.000 euros e contrato maior e, bueno, foi cando conseguimos que chegue a empresa para facelo. Sí, aí, bueno, xa te me adiantache, porque tiña pensado preguntarche sobre estes traballos, que esa licitación de maio e que se vai executar, entendo que ahora, aí os prazos eu pensei que o que é a administración, traballei moito tempo na administración e sei que teñen os tempos que teñen e que requiren e cada expediente o seu distinto. Pero eu me gustaría incidir sobre unha das cuestións que dixeche porque me deixou así como un pouco descolocado. Fixéronse 3, 4 ou 5 traballos co tema das pingueiras no teito que non funcionaron. Eu entendo que neste caso as empresas terán, non sei, unha carga económica ou non cobrarán o traballo mal feito, quer dizer, porque non... É que non atoparon a nadie que quixera facer ese traballo comprometéndose a que funcionara. Porque, bueno, a cuberta é moi planiña, ten algunhas cousas, entón o que decían que eles o facían pero sin garantía e o que tivemos hasta ahora era o eso ou non o facían. Non é que é unha cuberta que funciona moi mal, sinceramente. De feito, incluso hai xente que dice que leva con pingueiras desde moi pegado á súa construción. Eu eso non sei se é verdade, eu era un neno naquel momento, pero que sí que é verdad que todos os técnicos, bueno, e calquera pode ver, é unha cuberta con moi pouca caída, vale, que ten unha serie de cousas que non parecen adaptadas a un clima como o noso. Entón, non hai nadie que garantice, ou non hai nadie. A ver, esas cousas absolutas non atopamos a nadie que o quixera facer con garantía, pero claro, tampouco podemos estar sin probar solucións.
Que algunhas non é que non fixeran nada, algunhas corregiron algunhas zonas, pero non todas, quero dicir que bueno, está sendo moi complicado por parte dos técnicos e das empresas especializadas darlle unha solución definitiva. Efren, tengo que pedirche unha cosa, por favor, que talonxaras un pouquiño. Sí, vale. Perdón, o vídeo, perdón. Nada, eu iba, antes cando falaba de que esta é unha instalación que ten os seus anos, é evidente que vai necesitando melloras e todo isto, en algún momento, desde a Diputación, vos plantexaste de facer unha reforma integral do Pazo, acolléndose, pois, como se está facendo en moitísimos sitios, a axudas europeas do Consello Superior de Deportes ou incluso europeas dos planes FEDER, FEL, quero dicir, deste tipo de fondos europeos que hai para melloras de instalacións? Sí, nos estudiamos, de todos modos, os que hai agora activos teñen que ver con eficiencia enerxética, entón non están solo con a estrutura, sino algúns que sí que collen fondos, meten unha parte de mellora enerxética e outros estruturais e colan, digamos, bueno, colar é unha palabra coloquial. Sí, pero nos estudiámoslo, hai a problemática dunha obra de gran calado no Pazo é que non hai alternativa. Quero dicir, tiña que ser unha obra cun período de execución moi corto e tamén é verdad que hai tempo, as empresas solían cumplir os plazos de execución, agora a experiencia que temos poucas obras públicas as empresas están a cumplir o plazo de execución. Sí, perdón, sí. No, quero dicir que eso tamén nos preocupa moito, porque ademais non hai unha alternativa cercana, quero dicir, se houbera na provincia un Pazo que reunira as condicións mínimas para xogar, bueno, pois que xogaran un mes ou 2 meses, non sei, en Monforte, pois, bueno, era un mal menor, non? Ora, o que pasa é que non hai ningunha instalación cercana como alternativa, e iso tamén, bueno, é que non significa que non se podan facer esas obras, pero senón que hai que ten que estar todo moi engrasado e aún así que podería sair mal. Vos sodes conscientes de que a sensación que dá é que vades un pouco por detrás dos problemas, quer dicir, parece como se non houbera unha previsión, unha anticipación ao que pode pasar, ou sea, un sentarse a decir cales son os problemas desta instalación, vamos a acometelos, e senón que vamos un pouco correndo, bueno, pues salta isto aquí, tapamos aí, salta aquí, tapamos aquí, e bueno, non é por improvisación, porque é un pouco, pero é produto dos furados que se van encontrando. Bueno, entendo que a veces poda dar esa sensación, algunha vez tamén por os plazos da administración, porque, por exemplo, nos contratamos a limpeza e impermeabilización da fachada antes que nadie públicamente o reclamara por unha cousa de sentido común, de imaxen, e ademais que o necesitaba a fachada. A que che digo que a improvisación pura e dura é o problema deste fin de semana. A condensación non a tiñamos detectada, tuvemos que salir a correr e o que estamos pois contentos de que houbera unha empresa que pudera detectar o problema e dar unha solución que parece que vai funcionar e que se poda implementar nesta semana, porque aí non entramos, pero iba un pouco por as soluciones que poden facer esta semana son dúas. Unha é reforzar o caudal de extracción, que, bueno, estuveron medindo e non, bueno, dixeron que era mellor que tuvera máis caudal de extracción, pero despois a máis novedosa e que me pareceu tamén ingeniosa é que como o problema é a temperatura da pista cando fai condensación e como as pistas teñen unha cámara de aire, pois vaise instalar, vaise meter flujo de aire quente, unha entrada de flujo de aire quente por unha das puntas e a saída por outro, para que suba, non é unha calefacción, non fai falta moitos grados, pero simplemente con subir un pouco a temperatura da pista faría que a condensación non se producirá na pista. E iso... Sorría, non por nada, non polo que dices, sino porque moita xente xa oiu o tema da calefacción e xa está pensando en que vai subir a temperatura do Pazo. No, a ver, con a temperatura... Un montón de graus. Con a temperatura do Pazo, porque hai xente que comenta que pasa frío no Pazo. O Pazo ten calefacción e funciona. O que é certo que moitas veces en inverno
E eso hai debates entre os nosos operarios e os encargados do partido, teñen abertas as portas. Entón, por moito calor que metas, e é un día de inverno, as portas grandes como eso, pero o que sí que temos, e é algo que sí que temos en carteira para solucionar, o que non ten o Pazo é aire frío, digamos, aire acondicionado. E eso sí que está en carteira para solucionar. A calefacción funciona e quece. Funciona. O que pasa é que é como na casa. Se abres a porta, o que lles toca estar cerca da porta, vai ter bastante frío. Pero eu decía eso porque a pista tampouco se lle pode dar. Quero dicir, unha pista de xogo non é cuestión de poñela a 40 grados a pista. É simplemente como se poso Eu entendí para desempañar perfectamente Sí. o que se precisa, eu entendí, se eu era por tal. O que é verdad que se comprometeron ademais a eso, despois a climatización, vamos a facer máis cousas, pero a facer esas dúas cousas de urxencia e nesta semana para poñer as ferramentas para evitar que volva a haber condensación na pista. Estás falando, Efrén, de moitas cousas que se van facer, non? Primeiro hai estudios, logo proxectos e logo desenrolarlos. Entendo que xa terás en mente varios po mes de maio do ano que ven. A maioría van ser antes do mes de maio, porque, como vos decía, moitos son compatibles con a competición. A limpeza exterior... Pero dobra maior, refírome dobra maior, non dobra maior, xa comentado, dobra maior. Daí, en canto teñamos o cálculo estrutural, vamos poñer riba da mesa unha solución integral para a cuberta. Ben sexa retirar a que hai e poñer a nova, ou ben sexa, se aguanta, que ese é o ideal, pois poñer outra por riba da que hai, que se fai en moitos pabellones. E eso é o máis urxente, ese realmente é o problema máis grave do Pazo. Despois podemos abrir outros debates de outras serie de cousas, modernizaciones ou non, pero agora mesmo o máis grave evidentemente é que haxa goteiras. Ese é o estudio de cargas famoso do que estamos esperando, do que falabas agora, sobre o tema do teito e todo claro, isto. É que ese vai nas dúas líneas. O que van facer é trasladarnos unha situación de toda a cuberta, non só facernos... E non temos plazos, porque quero dicir, se poden pedir estudios e tal, pero é que aí debería de haber un compromiso de que quen vaya a facer eses estudios, de decir, bueno, presentar en tempo e dicir, en tanto tempo temos pasaronnos un cronograma de 4 semanas dende que empecen e van empezar de maneira inmediata, non sei se na semana que ven ou na outra. É unha empresa de Madrid e eles dixeron que 4 semanas para completar o traballo. Entendo unha parte de traballo de campo porque teñen algúns datos do proxecto orixinal, pero dun programa antigo e non teñen a aseguranza de que o proxecto se corresponda co que hai, porque eso non sempre, moitas veces en execución cambian cousas, entonces unha parte do traballo van vir e comprobar que os datos que teñen que se corresponden ca realidade e a partir de aí facer o cálculo. Se non se corresponden, poñer os reales, e se corresponden, pois completalos. E aí farán un cálculo, entregarnos un plano con cálculos para que os técnicos sepan exactamente en que estado está. Entonces podemos decir que en un plazo de 4 ou 5 semanas poderemos saber finalmente a obra que se vai a cometer definitiva para arranxar o que é a estrutura superior do Pazo. Sí? Claro, sí, aí a decisión de cal vai ser o proxecto que se faga, pero sí. Sí, saber se podes, non podes, se podes ir aquí, saber o que se pode ser. facer, Claro, porque exactamente, claro. Evidentemente retirar... levamos semanas e semanas con, pendentes deste proceso, pendentes do estudio de cargas, pendentes de tal, pois si o ideal é, se temos xa fechas, pois eso, 4 ou 5 semanas, saberemos se se pode acometer algo, se non se pode acometer nada, ou que é o que se pode facer. Aí, digo, por explicar un pouco, aí deu moito traballo tamén atopar quen quixera facer un estudio sobre esa cuberta, porque, aí coinciden todos os técnicos que, por eso se deixou de usar, que é moi complexa de calcular, que dá moitos problemas,
Entonces aí falamos con moitos especialistas, fixose traballo de investigación o Servicio de Arquitectura e atopouse quen tiña a patente e incluso quen tiña os datos orixinales. E claro, así poden traballar con moita máis seguridade, pero dai que tamén se alongara un pouco no tempo. Eu casi para rematar quería facerche outra pregunta, outra cuestión. E con isto pola miña banda o vídeo eu remataría xa. Somos todos conscientes de que hai máis equipos que xogan nese Pazo, non? Ti falaches nunha ocasión a posibilidade de facer un novo pabellón na nosa cidade. Eu entendo que ese novo pabellón, en caso de que se leve a cabo en 4, 5, 6 anos, depois de que as tres forzas políticas que están aquí en Lugo e en Galicia, eu entendo que isto levaría un salto de calidade para a cidade tamén en ganancias, con campeonatos de España e distintas modalidades deportivas, non? Creo que é positivo todo o que sea avanzar, non? Neste caso. A ver, nos fomos claros tamén desde un primeiro momento, tanto na rolda de prensa que demos anunciando o patrocinio do Breogán, como outro día na reunión que tuve con Carmen Lence. Eu sinceramente creo que sería positiva para a cidade de Lugo unha nova instalación. Mais alá incluso por encima do Breogán, quero dicir, a cidade de Lugo Sí, claro. ten necesidades de instalacións e, polo tanto, nos aí temos a man tendida. O que tamén sempre digo, unha por plazos e outra porque a instalación, o Pazo actual, xogue o Breogán nela no futuro ou non, vai ser unha instalación viva, nos vamos seguir invertindo en modernizar o Pazo. Entonces, quero dicir que son dúas vías que van en paralelo, que nadie pense que nos abrimos ese debate para excusar o que hai que facer no Pazo, porque non é así. Esa era a pregunta. Nos temos a mau tendida porque creemos que sería positivo, e xa digo, que sería positivo máis alá do Breogán. Tamén entendendo que eso non é unha seta que salga, quero dicir, hai que ter o acordo, o proxecto, buscar o sitio ideal. Bueno, se se fai todo ben e vai todo moi ben e todos estamos de acordo, aún así falaríamos de un plazo de anos, non de 20, pero sí, como mellor de 3, 4 anos, Claro. se eso fora así. Polo tanto, nosa obligación é seguir modernizando eso, porque ademais eso, o Pazo, se algún día non xoga o Breogán ali, vai seguir tendo vida deportiva nele e moita, polo tanto, unha instalación que temos que seguir a cuidar. Eu, pola miña parte, afondando na importancia desto, porque además o que acaba de decir vostede é o que eu apunto, quer decir, o Pazo hai que facer unha reforma nel porque ten que ter vida máis aló de que o Breogán xoga e ou non, ou haxa que facer unha nova instalación ou non para cubrir as necesidades e porque Lugo ten carencia de instalacións deportivas para atender o que ten e é a responsabilidade das institucións cubrir esas carencias, señan profesionais ou non señan profesionais. Eu quería, pola miña parte, para rematar, facer unha pregunta máis personal. Vostede e o Bloque se sinten cómodos xestionando unha parcela política que teña que ver co deporte profesional ou porque a min ás veces dame a sensación como se non fora así. E eu entendo, porque eu o vexo perfectamente lexítimo, pero me gustaría saber si isto é así ou é unha mala apreciación miña. Sí, eu leín o teu artigo e para min é completamente unha mala apreciación túa. E podía ser alongarme máis, pero resúmese con datos. Nos, a Diputación de Lugo, a Vicepresidencia, a área de deportes, é o máximo patrocinador e si ahora en algunha duda se somos o primeiro ou o segundo, pero de todas as entidades deportivas que xogan en deporte profesional desta provincia. E, polo tanto, eso creo que dá que temos un compromiso moi forte co deporte profesional. Que o Breogán, as nosas cifras non aguantan a comparación con ninguna das outras administraciones. Nos levamos en 4 anos 2,5 millóns no patrocinio con o Breogán, que eso tamén é unha parte importante para que podamos ter un equipo en ACB, porque sin esas colaboraciones, polo tanto, eu creo que se pode decir que non estamos facendo suficiente co mantemento do Pazo, que non somos suficientemente, non facemos as cousas como as hai que facer. Eu creo que estamos traballando e que nos está costando moito esforzo solucionar algúns dos problemas, pero eso entendo. Agora, decir que non apoiamos o deporte profesional,
non os sustentan os números porque somos orgullosos. Os números son os que son. A Diputación aporta este ano ao redor de 400.000 euros, que ven sendo un 10% do patrocinio, do presuposto, perdón, do club, pero tamén é certo que digamos que o patrocinio privado duplica o patrocinio público. Si comparamos con outros sitios, pois mellor tampouco a Diputación, ou incluso con outros tempos, a Diputación chegou a poñer moito máis diñeiro no Breogán. Tamén é certo que era a propietaria do club, e isto é outra situación. Eu non vou tanto por esos números, eu o que pregunto, e a sensación que me dá, é se hai comodidade ou non a hora de xestionar esa parcela. Sí, completamente cómodo, síntome moi cómodo. Eu son un home que ama o deporte e evidentemente creo que hai que promocionar o deporte base, pero tamén creo que o que fai, unha das cousas que fai tamén é que queiramos xogar os nenos e as nenas a certo deporte tamén ter ese espello, e tamén o que significa para as cidades, non? O que significa para unha cidade como a de Lugo, que ademais é un mérito conseguir ter un equipo en ACB con 100.000 habitantes, que ademais son 100.000 habitantes e non hai un área metropolitana como noutras cidades. Eso é un orgullo, pero non minimizaría a nosa colaboración porque somos o máximo patrocinador do Breogán, e nesa cifra falta tamén todo o mantemento das instalacións, que, por exemplo, a outra SAD que hai na cidade, que é o Clube Deportivo Lugo, ten que pagar o mantemento de todas as instalacións. Polo tanto, nos aportamos moito ao Breogán. Evidentemente, menos que cando se era propietario, e evidentemente cambiaron tamén as normas das administraciones e agora hai que estar no terreno de xogo, pero seguimos sendo os primeiros, incluído o patrocinio privado. Non hai ningunha marca privada que teña un patrocinio superior ao noso, e con as outras administraciones, se facemos a conta en 5 anos, casi que os duplicamos. Polo tanto, dubidar do noso impulso a un club como o Breogán ou a outros de profesionais, porque creo que non se justifica, e non estamos de acordo. É a tua opinión, pero evidentemente aquí podes poñer o que eu creo. Para eso estamos. Sí. Agora sí, para rematar, Efrén, mércores, manifestación diante da Deputación ás 20:30 horas. Que comentario ten para ti eso? Bueno, aí a xente soberana de convocar as concentracións que queiran. Nos sí que temos pedirnos a través de Salvarco unha nova reunión ás peñas, e nos estamos dispostos a reunirnos con eles e a trasladar un pouco que falamos hoxe ou calquer cousa que queiran saber. Pois pola miña banda o vídeo nada máis, non sei pola túa. Agradecerlle que este aí, que eso é importante. Claridade, no mismo día que se chamou, foi instantáneo. Agradecer que isto teña, pois eso, unha lectura para toda Galiza e demostrar que Efrén Castro, con súa razón, que cada un decidirá se é ou non é, pero estivo con nós ensinando o que realmente está pasando neste intre. Por a nosa banda, Efrén, moitas gracias e un abraciño como sempre, unha aperta. Gracias por estar aí. Nada, moitas grazas a vos, e estou de acordo con eso, que tamén, eso sí que eu quero reivindicar, que máis alá de tal, nas crisis sempre damos a cara, e seguramente non son os momentos máis doados, pero aí sí que creo que parte do meu cargo pois estar atendendo aos medios e a xente, e polo tanto eso eu agradezco vos tamén que me dedes a oportunidade de unha charla calmada e onde se poden explicar moitas máis cousas que a veces nunha rolda de prensa ou nun corte de voz. Moitas gracias, que non será a última vez, xa sabes. Gracias.